Amiguiñas e amiguiños de Catoira, estáis aí? Si, sí, ben sabedes quen son eu. Preséntome primeiro, mellor. Vou pousar a pandeireta. Eu son o apalpador, o ser máxico das montañas de Galiza, que xunto co apalpabarrigas nos Ancares, o pandigueiro na montaña de Ourense e o apalpador na Serra do Courel, baixamos castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque na montaña foron tempos de fame e de frío, moita xente tivo que emigrar. Estou aquí hoxe, en Catoira, a ver se desvelamos o grande misterio de se o apalpador era vikingo ou non. Quén sabe, porque a barba é vermella, e os ollos azuis, non o sei. O que si sei é que contareivos que o Papá Noel era un emigrante do Courel que marchou cara a Laponia, agasallaba castañas asadas as nenas e nenos e chamaban o Papá Courel, Papá Courel. E tú sabes que en laponés Courel significa Noel, ou deriva en Noel. Pero bueno, falemos de aquí, falemos do noso. O noso que estamos ao corón do río Ulla, que sabes que nace na provincia de Lugo, nas terras de Olveda, en Antas de Ulla. Estamos na desembocadura. E estamos nas torres de Catoira. Eu queria vos pedir un favor, como apalpador, un favor, Un favor pequeno, que agasalledes este ano verbas. Como se poden agasallar verbas? Pois, inzándoas de vida. Verbas vivas, verbas da nosa lingua vivas. Por exemplo, loureiro que tedes aquí, por exemplo, carballo, freixo, bidueiro, fervenza, chaira, lagoa, ponte, fonte, que unhas pontes espectaculares. Defendendo as verbas, plantando árbores, non tirando lixo, abrazando as árbores, cuidando, coñecendo os seus nomes, e tamén outro agasallo meu. Un consello, amigas e amiguiños, que a veces hasta teño que usar gafas xa de maior, mirade, vou máis poñer para identificarvos. Escoitademe ben, tedes que xantar moi san, froita, ameixa, fresa, cenoura, leituguiña, pésego, toda cousa sana, a laranxas que hai aquí en Catoira, un montón de laranxas, laranxeiras, caldiños, sopa, como non, leite das gandeiras do país galego, leite ecolóxico, poñede cada unha man na súa barriga, que nos facemos así, a palpa barriga son, a palpa barriga camiña man, traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san. Lembrade, comede san para estar, defendernos diante de todo, E agora, quédame un conto porque nos alimentámonos de contos. No Courel cociñamos contos, porque os contos son os alimentos da imaginación. Pois un conto de árbores. Escoitade, en principio éramos nós, por eso un pouco árbore, as árbores. Éramos grandes, diminutas, fortes, febles. E despois chegaron os humanos, no principio convivimos. Nós éramos froito, vos erades cantiga. Nós éramos sombra, vos erades poesía, como a veciña que viviu moi preto de aquí, que se chamaba Rosalía de Castro. Humanos e árbores abrazábamonos, acariñábamonos, pero un día os humanos se esqueceron. Cortáronos, talaronos, queimáronos. Todos os humanos non, algúns. E ensuciaron os ríos, as rías. Ata que unha nena de Catoira, paseando polas torres, quedou dormidinha debaixo dun loureiro. Loureiro, que sabedes que aí deben a palabra bacharelato laureatus, bacata laureatus. Unha nena quedou dormidinha debaixo dun loureiro nas torres, e as árbores entraron no seu corazón a través da chuvia, do vento, a través da neboeira, a través da brétema. E esa neniña, cando despertou, decidiu plantarse. Esa era unha árbore. Todos os turistas, os vikingos, os non vikingos, todos, cando pasaron por aquí, viron a unha nena plantada e decidiron todos plantarse. E plantáronse en contra das guerras. E plantáronse en contra do lume, da contaminación, do cambio climático, como se todos foramos Greta Thunberg. Tamén plantáronse en contra da violencia de xénero. Iso é moi importante.
Niño, despídome pa bañarme, pero despídome de xente de Catoira. Tedes un concello fermosísimo, encántame chegar en tren aí, que tes unhas comunicacións maravillosas, maravillosas, pasan por arriba, vemos dende o alto, pero ainda así, vese Catoira fermosísimo. E despídome cun agasallo musical. Teño aquí, vou tocar o meu corazón. Tocarvos o meu corazón, que é un peitoque de madeira de teixo, Taxus bacata, a árbore dos celtas. Escoitade, eh? Como se estivera chamando os vikingos. Pero non os de Netflix, os de aquí. Meninas e niños, despídome logo, e desexándovos bo Nadal, e vou me comer a cestiña de salgueiro, vou me por aí a pasar un pouco polo río Ulla, a ver se chego ata seu nacemento, lembrade, en Olveda, en Antas de Ulla. Adeus, amiguinho, perdón, esquecíame, hai que abrazar un árbore para estas nenas e nenos, eh? Si non, non collen aí, a ver, oh. Ai, como... Ai, vai... Ai, adeus. Vome a tantas de Ulla. Adeus.